escoitan Vivimos la Costa da Morte en Radio Nordés Cadena Ser. Pois 1:35, entramos no tempo da tertulia política dos xoves cos deputados da Costa da Morte polo Partido Popular Rubén Lorenzo. Hola Rubén, moi boas. Anda, xa perdemos a Rubén. Nada máis espera, que non me escoitaba. Ahora sí, que tal Rubén, moi boas. Hola, moi boas. Agora sí, hasta agora non me escoitei. Non me escoitaba, sí, pero ahora sí. Temos tamén polo Partido Socialista a Patricia Iglesias. Hola Patricia, moi boas. Hola, moi boas, bo día. Bo día. E tamén a Óscar Insua polo Bloque Nacionalista Galego. Que tal, Óscar? Moi boas. Pois días a todos e todas. Bueno, para falar de varios asuntos da actualidade destes días pola Costa da Morte, gustaríame empezar falando do tema da minería, a inquedanza que hai na zona de Laxe, de Zas, de Cabana, en torno de Cuens, coa ese proxecto e eses permisos para, tal vez volver a poñer en marcha esa mina de Caolín nesas zonas, nunha zona que ademais afecta, aí onde confluen eses tres concellos, zona de Cuens, de Fornelos, de Dombate, e empezar un poquinho por aí sobre, igual que pasou coa planta de biogás, etcétera, ás veces, a preocupación, non, que hai na poboación cando se empeza a falar deste tipo de proxectos e a necesidade de garantir, todas as medidas medioambientais, patrimoniais, etcétera. Rubén, dende o Partido Popular, dende o Grupo Popular, como vemos este proxecto e esta reactivación do interese mineiro da Xunta de Galicia? Bueno, antes que nada hai que decir que é un proxecto, falando concretamente da mina de Coens en Laxe, que afecta tamén a esos outros concellos, non? É un proxecto que se encontra en fase de investigación e avaliación, non? A Xunta determinou que o proxecto require dunha evaluación de impacto ambiental ordinaria e otorgou os permisos de investigación a esa empresa Caolíns de Vimianzo, non? O proceso vai avanzar como calquera outra tramitación destas características, non? O que temos que pedir, confianza na xestión do goberno galego e confianza, sobre todo, no traballo dos técnicos que son os que saben mellor que ninguén os procedementos que hai que aplicar e os límites que hai que respetar cando se trata dunha actividade mineira que pode ter un risco medioambiental, pero que ten dereito a traballar e a explotar os recursos sempre e cando cumpla coa normativa vixente, e en eso se está a traballar, non? Estáse a traballar en avaliar o proxecto e ver si cumple coas características. De momento, o punto no que se está, e consideramos dende o Partido Popular que o que fai falta é confiar no traballo dos técnicos e non facer máis ruido do que corresponde ata o día de hoxe, non? Bueno, Óscar, como vemos dende o BNG este proxecto de mina de Cuens? Pois, a ver, eu creo que tal o afán que ten o PP, non? É dicir, a falta de ideas para sacar adiante proxectos industriais, non? E agora, cando se puxeron con isto dos dereitos mineiros, non? A outorgar aquí concesións e permisos a todo o que esqui. Estáse vendo, non, que incluso o propio Rubén non sabe realmente do que está a falar, porque estaba a falar dun permiso de investigación en Cuens. Xa empezamos a faltar. Sí, Rubén, porque non é un permiso de investigación en Cuens. En Cuens hai un proxecto de... No, eu non dixen que fora un permiso de investigación. Sí, está grabado. Non empece xa a terxiversar as miñas palabras. Por favor, cho pido. Acabas de decir que no proxecto de Cuens era un permiso de investigación. Bueno, que diga Josiño... O proxecto está nun proceso de avaliación de impacto ambiental ordinario. Pero se trata de un proxecto de concesión de explotación. E otorgaronse os permisos de investigación á empresa Cabisa. É o que acabo de decir. Despois eres tío que dis que non debes falar. A ver, eu deixeche falar. A cuestión é que... Está ben que puntualice tamén. Está ben que puntualice. Veña, é que o permiso de investigación é para... Outra, é o permiso de investigación Jorge Reyes, que é este último que saliu o 29 de maio, a semana pasada. Ese sí que é un permiso de investigación, é para a mesma empresa, pero en Coens é un proxecto de concesión, é distinto, non é o mismo. Entonces,
eu pode ser que ti non o teñas claro, pero nós desde o BNG estudiamos as cousas, mirámolas e sí que as temos bastante claras. En Coens, a día de hoxe, xa tivemos aí unha declaración, podemos ver a resolución da Dirección Xeral en onde se formula pois ese informe de impacto ambiental e porque se considera que hai que facer unha nova evaluación ordinaria, non? Entón, vai levar máis tempo, ainda que, xa digo, e por qué? Bueno, pois porque, entre outras cousas, a propia Xunta, non? Os organismos da propia Xunta din que o proxecto que se vai a desenvolver a ceo aberto e que eso que provoca alteración na estrutura da paisaxe, que vai a provocar un impacto paisaxístico pois considerable. Parece mentira que os de Aguas de Galicia digan que non vai haber problemas que as aguas subterráneas e que, sin embargo, sexa a Dirección Xeral de Saúde Pública a que fala que en relación que as aguas superficiais e subterráneas pois hai que aclarar onde se situará a estación depuradora e que a agua se tratará, non? É dicir, entón, cando non están as cousas claras para a propia Xunta, non, que ten que facer estes informes, pois imagínense para os cidadáns. Por eso, e debatíamos este día no Parlamento Galego, Rubén sabe ben que interviu na moción de golpe do meu compañeiro, o deputado BNG, nos falábamos de que en todo este tipo de procesos hai que ampliar os prazos de información pública dos proxectos e ter as máximas garantías de información e participación, entre outras cousas, e sobre todo eso, dar unha información veraz e comprensible dos proxectos, porque os proxectos cando se presentan ben se ve que non aclaran cousas, como acabo de, e isto está recollido xa digo, no propio informe de impacto ambiental da propia Xunta, non? E eles mesmos, pois xa din, non? Incluso din, no ámbito da calidade do aire e olores, a documentación achegada por titular contén unha descripción da calidade do aire na localización que non é correcta, nin na metodoloxía nin na conclusión. Si non son correctos os datos para a propia Xunta no proxecto, como van a serlo, é dicir, para a ciudadanía que non é especialista e non coñece. Por eso nos decimos que hai que cambiar cousas, hai que regular, que é o que non quere o Partido Popular, é dicir, non quere regular, non quere facer e nós non estamos en contra da minería, porque a lei de minas a fixemos o bloque durante o bipartito e fui da Conxella de Industria, pero hai que seguir regulando, é dicir, que non nos dou tempo e o PP negase a regular para estas cousas, claro. Patricia. Aí efectivamente tamén se levou unha iniciativa do Partido Socialista de Galicia, unha PNL que defendí eu como voceira de Industria e Enerxía, que o PP votou que non, co tema da minería estratégica e sostible, que se exixía sobre todo planificación mineira, restaurar antes que explotar. É a premisa básica. É dicir, a Lei de Ordenación de Minería de Galicia, que de 2008, exixe especificamente con mandato legal que hai que aprobar un plan de actividades extractivas mineiras no país. E a día de hoxe, 2026, incumplen a lei. Eso que ten que saber tamén a xente que nos está escoitando. Sobre todo temos antecedentes de pasivos mineiros e ora, que claro, como non vai a xente a desconfiar, non? Co que pasou en Monteneme, co que pasou o tema de rexeitamento da mina de ouro de Corcoesto, o que pasou en San Fins, que a balsa de San Fins en Ousame, en Noia, o Minotouro, a anterior explotación, ou sempre digo, un Penouta, a mina de Penouta en Ourense, que había os niveis 112 veces por cento da contaminación das aguas de consumo humano do permitido legalmente. Como se vai a confiar nun goberno galego que temos estes antecedentes que son danos reais efectivos e reais? Non estamos falando dunha película apocalíptica, Eso é importante. Por tanto, claro que temos desconfianza. Nós defendemos unha minería sostible, evidentemente defendemos a minería, que é un sector estratégico tamén económico que crea empregos para Galicia, pero hai que facer as cousas ben. E aquí non se están facendo as cousas ben, porque a decisión que decía Rubén, que hai que respetar os técnicos, teñen que saber tamén a xente que nos escoita que a decisión de reactivar proxectos mineiros é unha decisión política. Política, non é dos técnicos, que sempre se amparan os técnicos empregados públicos da Xunta de Galicia. Quen decide reactivar megaproxectos mineiros, que sei que non lle gusta a palabra a Rubén, é a Xunta de Galicia, unha decisión estritamente política. O que está correndo con Coens, pois é outro exemplo, non? Realmente, como realmente está, o que din, non? Están facendo unha explotación, que é evidentemente unha concesión de explotación, o que decía se decía tamén do proxecto de Jorge Reyes, e que permiso de investigación, estamos falando dun permiso de concesión de explotación mineira, é unha mina a ceo aberto, prevista a escasa distancia das vivendas,
un período de 30 anos, en donde evidentemente non sei se a Xunta pode garantir que durante 30 anos non vai haber afeccións derivadas do po, do ruído, das vibracións, do tráfico pesado, é dicir, incluso tamén o tema da protección, non? De zona protegida a nivel de patrimonio cultural. Por tanto, bueno, nós queremos que o territorio non é un solar baleiro, para que a Xunta faga o que quere, non? Poñéndolle un pouquiño, como sempre digo, alfombra vermella a xigantes con pés de barro, porque despois é moi importante, non? A solvencia técnica económica que se lle pida as empresas mineiras, e temos moitos exemplos de que as cousas non se fixeron ben no goberno galego, por tanto esa desconfianza tamén por parte do Partido Socialista de Galicia, e que non nos apoyaron unha iniciativa que simplemente pedía restaurar antes que explotar, planificar antes que sacar novos concursos mineiros que caduquen. Algo, digamos, que non era tampouco algo desmesurado. E as presas moitas veces sabemos que as presas non son boas. É o que está facendo a Xunta de Galicia, facer a casa polo tellado, en vez de polos cementos, que a planificación mineira. Bueno, pois estas son as visións con respecto a este tema da minería. Rubén, por si queres puntualizar algunha cousiña brevemente, un minuto, e pasamos ao tema de vivenda, que me parece tamén moi interesante. Nada, eu simplemente aclarar, non, que non podemos pararnos nuns informes concretos, cando que hai que facer neste tipo de proxectos son avaliacións ambientais integradas, nos que se collen todos e cada un dos proxectos sectoriais que se solicitan e despois se toman as decisións, non? O que me sorprende é que non se fale da nova lei do ano 2024 que vai a permitir explotar os nosos recursos dun xeito máis garantista se cabe, non? Evidentemente non o PSOE e o BNG non falan desa lei porque é unha lei que eles votaron en contra, é unha lei que o que pide simplemente é o que vai a reforzar é que calquera que queira instalarse no noso territorio e explotar os nosos recursos vai a ter que deixar un beneficio social e económico para os territorios onde ali se queira instalar, non? É normal que eles non queiran falar desa lei. E despois, en canto que é unha decisión política pagar se se contamina, digamos, se avanzar na minería, que se contamine, podese pagar por os beneficios da empresa, pregúntoche. En canto que di a señora Iglesias que é unha decisión política, claro que é unha decisión política. Vostedes xa tomaron a decisión política de que canto peor, mellor para vostedes, canto menos oportunidades haxa en Galicia, mellor para o PCDG e para o BNG. Podemos mellorar, Rubén, de verdad, un poquinho de autocrítica, de que non se fixeron as cousas ben. Pois mire, señor Iso, claro que estou moito máis a favor de Rajoy que de Zapatero e de Sánchez. Non digo por de cuanto peor, mejor para os vecinos, el alcalde e os concelleiros. Bueno, vamos a pasar a vivenda. Simplemente decir que a decisión é política de avanzar en aproveitar os nosos recursos dun xeito equilibrado e ordenado e sempre respetando os territorios e o medio. Pero hai que aclarar unha cousa, Josiño, porque non é certo o que decía Rubén que van a facer unha avaliación integrada. Aquí en Coens van a facer unha avaliación ambiental ordinaria. É dicir, son cousas distintas. Sí. É dicir, hai que non vale unha evaluación ambiental ordinaria non vale. Non é o mismo, Non, Rubén. é que digo que era integrada, non é o mismo. É dicir, que parece mentira que non saibamos do que estamos a falar. O que se trata sempre de xerar dúbidas e de desinformar a ciudadanía e xogar co medo e coa preocupación da xente. Pero é que non pasa nada, pero eu creo que hai que aclarar as cousas da xente, joder. No, pero é que parece que decir que unha evaluación ambiental ordinaria é facer máis laxas as condicións para... Pero te equivocaste, non o dixestes ben. Igual que non dixestes ben ao principio, porque en Coens xa se fixo, xa se deron no seu día os permisos de investigación e de aí que se queira facer un proxecto de concesión. E fai pouco, verres pasado, que se sacou foi un otorgamento de permiso de investigación en outro sitio que está preto, que é o Jorge Reyes, e que afecta a Laxe Cabana e Zas. Son cousas totalmente distintas. Son distintas. Coens estivo funcionando. Non fai falta facer a investigación porque xa se sabe que ali hai recurso, non? Creo que non tens nin idea do que estás a falar, sinceramente, porque son cousas distintas. Se empezamos a calificar quen ten idea e quen deixa de ter, pois entón... É que te estou explicando e o estás negando, e eu te estou dicindo como son as cousas. Creo que... Non pasa nada, que a veces tamén nos confundimos todos, é dicir, non pasa nada recoñecelo, oyes, pero que eu sobre todo o que quero é decirle a xente como son as cousas. En Coens ahora van a facer unha evaluación ambiental ordinaria.
non unha integrada. Bueno, son cosas eso xa quedou claro e vamos, que son dúas cosas distintas. Quero falar un pouco de vivenda, que quedan 10 minutos e senón non nos dá tempo. Pareceme moi importante porque é un dos temas que máis preocupa a cidadanía neste momento. É moi difícil independizarse para xente nova, os alugueres, o prezo de venda, o prezo dos inmobles sube e bueno, para fixar poboación no rural está complicado. Nos últimos tempos vimos que, por exemplo, Carballo, si hai algún proxecto, aparte donde se van a facer, non? Vivenda social, unhas 70 e pico casas coa Xunta de Galicia. Tamén esta semana coñecíamos que o Consello de Ministros inclúe Carballo coas axudas para construir vivendas asequibles, pero eu pregunto-vos, xa non só Carballo, sino os pequenos concellos, os concellos do rural, concellos de 3.000, 4.000, 5.000 habitantes, que son a maioría aquí na Costa da Morte. Que axudas? Como a poboación destes concellos pode vivir aquí se non ten acceso á vivenda porque non hai pisos, porque os que hai están destinados ao uso turístico ou porque, os alugueres non son asequibles porque hai que ir a traballar, hai que desplazarse e os cartos non chegan. Que facemos coa vivenda? Óscar, veña, dalle. Pois o que está claro é que o Partido Popular non aposta, é dicir, polo rural, non? É dicir, todas as promocións que está facendo, desde logo non cae aquí ninguna na Costa da Morte. Temos aquí en Carballo estes 3 pisos, pero de Carballo para baixo hasta Fisterra 0 vivendas. É certo, como anuncian eu aquí no seu día, que compraron 13 aí a Sareb, 13 vivendas, pero máis alá diso non se vai a facer ningún tipo de vivenda. E dende logo, aquí nós temos un problema grandísimo porque os precios están desorbitados, non solamente para mercar vivenda, sino tamén para alugar, non? E de eso se deriva tamén o problema derivado dos pisos turísticos, non? Que a xente prefire alugar 3 meses ou 4 ao verán e ter aí uns beneficios en vez de alugar todo o ano, ou incluso, ainda que despois queran alugar todo o ano, eso non favorece o asentamento de poboación, que para nós é fundamental, porque os concellos nútrense de poboación. Canta máis poboación teñan, máis ingresos van a recibir da participación aos impostos do Estado e da Xunta de Galiza, non? Se os concellos non teñen poboación estable, se non teñen censo, teñen menos ingresos. E desde logo está claro que nós o que necesitamos é xente e evitar o despoboamento que estamos vendo, sobre todo no interior, no interior de Galiza, pero ollo, na Costa da Morte aquí tamén se está despoboando, é dicir, non podemos, nos vemos concellos como por exemplo Vimianzo, que chegou a ter a respecto de fai 10 anos ten 2.000 personas menos censadas, non? É certo que hai un factor tamén de que a xente emigra para traballar, porque aquí tampouco se dan as oportunidades, pero o conto é que ao final non temos veciños. Entón, a Xunta non está apostando por crear novas vivendas, non está tampouco promocionando que a xente se anote nos registros de vivendas, e eu creo que desde BNG sí que temos un plan, o anunciaba outro día Ana Pontón, de que hai que facer un plan de compra masiva de vivenda en todo o país, e hai que facer un plan de vivenda para darle a oportunidade de que todo o mundo poda ter unha casa, non? Patricia, como solucionamos o problema da vivenda no rural? O despoboamento nos concellos da Costa da Morte está sendo tremendo. A vivenda é un auténtico crise, alarma social. O problema máis importante, eu penso que nos debe ocupar aos políticos e as políticas neste momento, familias, mozos. Non se está dando solución por parte da Xunta de Galicia, que eu sempre o digo, que hai que reiterar o que ten a competencia exclusiva en materia de vivenda. É verdad, con Consello de Ministros esta semana dou luz verde a máis de 260 millóns máis de euros a Casa 47, que é esta sociedade que se creou para promover vivenda pública e social, e van para a Coruña, Carballo, é un tamén dos afortunados nese sentido, non? Ademais das vivendas que se están construindo por parte da Xunta de Galicia. Pero o problema que apuntabas ben, Josiño, é o tema tamén que a mí me preocupa tamén, na Costa da Morte especialmente, non? Que son as vivendas turísticas. Tamén fai unha semana se lle comunicou por parte do Goberno de España, a Xunta de Galicia, que 4.400 vivendas identificadas polo Goberno de España, non pola Xunta, pois eran ilegais, vivendas turísticas. E dixo a Xunta, inspeccione, sancione e clausure esas vivendas, porque está claro que se son vivendas turísticas non entran a vivenda, ao dereito que ten a xente unha vivenda, non unha vivenda social. E a Xunta, mira para outro lado, 4.400 vivendas de turísticas ilegais, e non fai nada.
non fai absolutamente nada. Despois hai outro tema, que é o tema de rehabilitar vivenda baleira, que eu tamén penso que é unha asignatura pendente en de todas as administracións, sobre todo local e a Xunta, deberían poñerse de acordo, non? Esa rehabilitar todas as vivendas baleiras que son infravivendas e poñelas a disposición de alugueiro social, porque a Xunta está apostando todo a construir, a promoción, favorecendo evidentemente os promotores de construción de vivenda, que non critico, pero non é todo construción, No, e máis tiña que comprar a vivenda que no seu día, que tamén que foi protegida e que ahora que a xente pode vender. O está facendo o Concello de Vigo, adquiriu moita vivenda para alquiler social. O Concello de Vigo está facendo ese, digamos, adquirila por parte do Concello. É verdad que ao final os concellos pequeniños, bueno, pois están un poquinho máis asfixiados dos orzamentos que teñen. E despois está tamén que se declara en rebeldía a Xunta de Galicia, porque non aplica a lei de vivenda estatal, o tema da zona tensionada, non? Por exemplo, o Concello da Coruña, que foi o primeiro concello galego en declarar zona tensionada, esta semana decía a conselleira Llegue na entrevista en Cadena SER que non baixaba a vivenda. Hai datos oficiais que a declaración de zona tensionada no Concello de Coruña baixou. Pues quedámonos con ese dato. Efectivamente. Deixamos a Rubén para rematar, Patricia, para que quedan 3 minutiños, por lo menos que nos conte tamén a súa. Ben, isto eu creo que é un obxectivo que debe ser común, non? É un obxectivo que nos debe de poñer a todos de acordo para sumar entre todas as administracións, independentemente de que é certo que a administración autonómica é que ten que levar o peso, e eu considero que así o está a facer, non? Existe un plan de vivenda, un pacto de vivenda 26-30, dotado con 2.000 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, con un obxectivo claro: elevar a 10.000 o número de vivendas públicas no ano 2030. Podemos ver luns tras luns no Consello da Xunta como se van anunciando esas vivendas que xa están en marcha, con ese obxectivo de subir ás 8.000 vivendas nesta legislatura ata o ano 2028, non? Son procedementos complexos, son procedementos longos, pero son procedementos que están en marcha e que máis pronto que tarde van a ver os seus froitos, non? A min gustaríame saber, non temos tempo, pero gustaríame saber ese anuncio de Casa 47 de vivendas en Carballo. Eu estive informando, nin o Concello de Carballo ten absolutamente ninguna noticia ao respecto, nin nada se sabe onde se van a construir, cantas, nin como. E na Costa da Morte? De momento son moi cauteloso. E despois tamén teño que dicir, non? Hai un compromiso da Xunta coa vivenda de Carballo, sabémolo, hai 13 millóns de euros que se van a investir en solo, hai que decilo, en colaboración co Concello de Carballo, que prestou ese solo a favor de obra para poder facer as vivendas públicas en Carballo, pero que non nos podemos quedar só no que significa a vivenda pública, a vivenda social, no que é construir nova vivenda, porque tamén hai outro tipo de medidas que están en ese pacto da vivenda. Hai axudas de ata 30.000 euros para rehabilitar vivenda, hai avais para os xóvenes, hai bonos alugueiro, hai bonos emancípate, hai impostos cero no rural con esos beneficios fiscais. Por lo tanto, non podemos decir que a Xunta de Galicia non este facendo nada en materia de vivenda, e o que tampouco podemos facer é equivocarnos e centrar todo en que se construa vivenda nova. Rubén, pero na Costa da Morte non temos nada. Josiño preguntou e dixo que faláramos da Costa da Morte. Bueno, eu entendo Carballo como Costa da Morte tamén. Sí, pero eu xa dixen que de Carballo para baixo non temos nada. Eu creo que os impostos cero no rural tamén implican a Costa da Morte. Eses 30.000, axudas de 30.000 euros para rehabilitar tamén aplican a Costa da Morte. Os avais para os máis novos para compra de vivenda, que non ten por que ser vivenda pública, pode ser pero vivenda privada. Pero que vas a comprar, Rubén, se non hai onde comprar vivenda? Non hai onde comprar vivenda na Costa da Morte. Si queremos ver que sentido ten que poñas ter impostos? Vamos a buscar moitísimas cousas que mellorar. Evidentemente que hai moitísimas cousas Rubén, que mellorar. Rubén, pero ti sabes ben que non hai onde comprar na Costa da Morte. Está traballando para mellorar o problema da vivenda. A pregunta é, están todas as administracións e todas as forzas políticas no mesmo para remar a favor de obra para que axudas a vivenda pública? Sí, pero o PP chega tarde e mal e arrastra. máis sinxelo ou non? Pois quedámonos con esa... Está poñendo toda a carne no asador e creo que é cuestión de tempo
que se vayan solucionando. Non os é de problemas. tempo. O PP chega tarde. Marchamos, que son as dúas, non nos queda tempo para máis, pero bueno, falaremos de vivenda en outro día, en 15 días, si queredes, retomamos este asunto que é moi interesante e son temas que afectan directamente a vida das persoas. Rematamos, oye, dime a xente do Semescón que o sábado van a subir aos Penedos, que estades invitados os diputados, que se queredes ir. Unha aperta, hasta logo.